No 2025 en Pontevedra rexistráronse 2.353 delitos. Son un 6% menos que no 2019, cando foron 2.515. Estes datos, que non contemplan os ciberdelitos, foron presentados pola Subdelegación do Goberno na Xunta Local de Seguridade que se celebrou hoxe no Concello e que, segundo Abel Losada, amosan unha realidade ben diferente á que describe o Partido Popular nos seus discursos. Xa está ben de asustar a cidadanía, de utilizar elementos, na nosa opinión, que deberían de estar fora do que sería pois o debate político diario. Cando sale o voceiro do Partido Popular en Pontevedra a decir que esta cidade é prácticamente o Far West, o que está dicindo é que as forzas e corpos de seguridade do Estado aquí non fan o seu traballo. Losada recoñeceu que existen molestias xeradas na rúa por persoas con problemas de adaptación ou adiccións, pero desvinculou estas situacións da inseguridade cidadá. Eu creo que estas persoas vulnerables, que podo recoñecer que molestan e que perturban os cidadáns, é un tema de molestia, sen dúbida. É un tema de inseguridade cidadana? Non. É un tema de inseguridade cidadana grave? En absoluto. En absoluto. O obxectivo é exclusivamente político e é trasladar unha imaxe de desgoberno en aqueles sitios donde non gobernan. Outro dato que se puxo sobre a mesa foi o referido ás pelexas multitudinarias nas que participan máis de 2 persoas. Segundo a subdelegación, no 2025 foron 41 as que se deron en Pontevedra, unha cifra que se sitúa por debaixo dos datos de cidades semellantes. Non me toca defender o goberno de Pontevedra, pero sí que me toca defender o traballo das forzas e corpos de seguridade do Estado, que é o que se está menoscabando con estos discursos absolutamente alarmistas, catastrofistas, fora da realidade, e, bueno, pois, que, en fin, que responden, pois, a ese desocupa sociedade anónima que nos está acostumbrando o Partido Popular. A sensación de inseguridade se pode crear artificialmente. E eu creo que é unha irresponsabilidade. Pola súa banda, a alcaldesa accidental coincidiu con Losada a hora de condenar o relato do PP. Eva Vilaverde defendeu que Pontevedra e Galicia son sitios seguros e puxo o foco noutras cifras que si preocupan, as relativas á violencia machista. Que é unha cuestión estructural que nos golpea de frente todos os días, non só a Pontevedra, senón a toda a sociedade galega e a todo o país, e que seguimos traballando coordinadamente. Actualmente no Concello de Pontevedra hai 126 casos activos de violencia machista no sistema Bioxen. Deles 2 son de risco alto. Ademais, existen 108 ordes de protección activas contra agresores.